O BNG o que vai presentar é unha iniciativa para o pleno do día 3 de novembro, onde o que pedimos é unha actuación integral na calzada da Ponte. Non podemos esquecer que estamos nun vial que realmente enlaza os dous elementos máis importantes que ten o Concello de Lugo, que son a muralla romana e o río Miño. A grande maioría dos peregrinos que visitan a nosa cidade utilizan a calzada da Ponte para acceder e darlle continuidade ao camiño primitivo. Por lo tanto, a imaxe que estamos ofrecendo da cidade realmente é pouco acaída. Nós o que pedimos é que o Concello de Lugo en 2 meses elabore un informe sobre o estado das melloras que se poden facer nesta calzada, que se estude tamén como se poden acometer melloras e incentivar as melloras nos propios edificios. E outro dos gravísimos problemas que ten a calzada da Ponte é o tráfico. Vemos como hai vehículos estacionados sin xeito ningún por todos os lados, que unha vez realizado ese informe por parte dos técnicos municipais, o Concello debe establecer un período de tempo para acometer as obras que se consideren oportunas. Moitas delas, por certo, podería acometelas directamente personal municipal. Por exemplo, o adecentamento desa zona verde pode acometela perfectamente.